Despois de visitar a zona cero do incendio no lugar de Cubelo, na parroquia de Cures, onde mantivo un encontro cos veciños, a voceira nacionalista chegouse tamén ata o camping rural Ría de Arosa 2, en Oleiros, onde unha parte das instalacións tamén resultaron afectadas polas lapas. Alí tivo palabras de apoio e cariño para aquelas persoas que sufriron de primeira man os efectos do lume, non só no Barbanza, senón tamén noutras zonas da comunidade, para quen reclamou axudas. Tamén recoñeceu a labor que realizan os equipos que traballan na extinción do lume, apostando por un servizo 100% público. Na súa intervención fixo alusión a que estes últimos lumes, dos máis graves na historia recente de Galicia, deben de significar tamén un punto de inflexión. Segundo ela, son un claro exemplo do fracaso da política forestal da Xunta, polo que é necesario facer unha aposta máis forte pola prevención. Desde o BNG reclamamos que se poña en marcha un plan de ordenación e de prevención dos incendios forestais. Hai que ordenar o monte, hai que xestionalo, hai que apostar por un monte multifuncional, porque esa é a mellor garantía de que non vamos a ver repetido o desastre que estamos vendo nestos días e que nos parte a alma ver como arde o noso país. En segundo lugar, é necesario facer unha aposta moito máis forte pola prevención. Eso significa colaborar coas comunidades de montes, eso significa colaborar cos propietarios privados e eso significa que tamén a Xunta de Galiza ten que xestionar ben os montes na súa propiedade. É unha responsabilidade que ten a Administración e creemos que hai que destinar máis recursos á prevención e poñer aí o foco, porque sabemos que os incendios apáganse no inverno con prevención e con ordenación do noso monte. A líder nacionalista tamén aludiu a un problema que lle preocupa o BNG, como son a toma de medidas para evitar que a cinza chegue ao mar, e buscar tamén unha colaboración coas comunidades de montes para recuperar o monte queimado. Pedimos á Xunta de Galiza que tome todas as medidas de prevención necesarias para evitar que poda haber, nun momento de chuvias, un arrastre que signifique un novo desastre no mar. E, en segundo lugar, que é necesario que haxa unha colaboración coas comunidades de montes para recuperar o monte queimado, para apostar por un novo modelo no que realmente haxa un rendemento do monte, pero que cuidemos o noso medio natural, porque é evidente que temos un grave problema diante de nós, onde hai responsabilidades e, sobre todo, onde hai que tomar decisións políticas para cambiar esta política fracasada do Partido Popular por un novo modelo que aposte por un rural vivo, por un rural productivo e por un rural con servizos.